A Cruz Vermella de Ribeira realizará a segunda etapa do Camiño a Orixe con fins solidarios. A cita desenvolverase este sábado e os participantes poden colaborar coa compra de boletos do sorteo do ouro. O pasado ano a Cruz Vermella de Ribeira realizou a primeira etapa do Camiño de Santiago a Orixe cun transfondo solidario detrás. Este ano a entidade repite a iniciativa, pero nesta ocasión percorreránse os perto de 20 km que separan a Capela da Guía de Carreira e a Igrexa de San Pedro de Palmeira, a segunda etapa deste itinerario a Orixe, percorrido que se realizará o 25 de maio este sábado. 25 anos facendo os Camiños de Santiago, sei o que para a xente o que é, e queríamos promocionar un pouco este camiño. O ano pasado tivemos unha afluencia de xente moi ben e esperamos que este ano acuda a mesma cantidad. O motivo é, primeiro, que a xente ande, que se envenene un pouco, e vender a lotería do ouro, que é o co que Cruz Roja se mantén casi todo o ano. Por cada inscripción repártese un décimo de lotaría. Dámolle a credencial do camiño que iremos sellando por todas as iglesias do municipio, e dámolle un abotillamento, o sea, agua, fruta, uns pastelitos, queremos que vexan o bonito que é o noso entorno. Nós temos aquí unha preciosidade de playas, e entonces o ano pasado quedaron enamorados da primeira etapa de Corrubedo e agora vámonos a levar por Aguiño, pararemos en Area Secada para coller forzas. E rematarase en Palmeira porque tamén se celebra ali a súa festa da xuventude. A xente xa pode quedar ali para a festa. Esperamos que a xente se anime, temos un autobús que as levarán, saliremos ás 8:30 da mañán da parada do autobús hasta Carreira. Despois de aí empezaremos a andar. E logo recollerános en Palmeira como última etapa. De todas formas, a persona que crea que non pode andar 20 km que non se preocupe. Nós temos un coche de apoio que pode levar a calquera participante que o precise ata o punto final da ruta. A xente interesada en participar pode inscribirse na sede da Cruz Vermella de Ribeira ou o mesmo día da andaina antes de comezar. Pagarán 8 euros, porque 6 é da lotería, e despois o resto é para cubrir un pouco de gastos. Bueno, creo que nada máis, que vamos a ter un día precioso, que vai haber sol. O pasado ano sumáronse a andaina solidaria máis de 80 persoas. Encantaríanos rebasar ese número, pero se chegamos a ese tamén quedamos contentos. O día 25 ás 8:30 o autobús sale da parada da estación de autobuses hasta Carreira. O que queira ir directamente a Carreira, pois aparca ali o coche, xa está, pero o que non teña coche ou non queira desplazar o seu coche, que non se preocupe, que despois trasladarémonos a donde haya que leválos. Teñen previsto que a andaina se inicie ás 9 da mañá dende a Capela da Guía de Carreira e estiman chegar á Igrexa de Palmeira arredor das 2:30 da tarde. Que non se preocupen os que veñan rezagados, que despois a chegar faremos un sorteo, daremos unha rifa, sortearemos un boxamón, bueno, pois tamén para que a xente vaya un pouco máis contenta. Esta andaina solidaria desenvólvese para recaudar fondos para a Cruz Vermella, que presta o seu apoio e axuda a todas as persoas que o precisan, polo que se recorda que a xente que queira mercar lotaría e non se anima a andaina pode comprala na sede da asociación.